bos días. Aí están as estrelas da radio. Hoxe estou un pouco nerviosa. O bereber. Hoxe estou un pouco... Espera. Móvete para ali que vamos sacar a Nieves, pero móvete para ali para... Móvete. A ver. Ahora. Aí está Nieves. Nieves, non estás nerviosa? Porque non sabemos que vai ser o concurso doxe. Eres loca, Nieves. Vivo sin vivir en Oxe, mí, como de concurso- Vitalina. A ver, hoxe o concurso que? O concurso vai ser de concurso de degustación. Va? Eso Temos me para gusta a mí. probar Churrasco de un de mamón, vaca. temos para probar un mamón, unha nona, unha manga, e eu esqueceuseme que era outra cousa. Pero non Pero eu sei. estou nerviosa porque, claro, vanse las 2 da tarde, estou sen concurso, pero seguro que está listo, non? Sí, E estamos sin comer ainda. Tamén. sí, e temos que gravar unha Bueno, entrevista ainda para o fin de son as semana. 2 menos 20. Sí. E aparte co apetito que temos que xa mañá non tomamos nada. Non tomamos nada. Nada, nada. Non fixemos parada ninguna. Non. Eu estou Non xinches tripas. Mira, eu estou cunha, en serio, cunha Bueno, infusión. pois dentro dun cachiño veredes como preparamos o concurso desta tarde. Imos ser tamén nos primeiros sorprendidos con Nah, este tema. Todo trae aquí nah, Alberto. nah. Non tes aquí o... Os tenedores. Sí. Non. Cousas de Ribeiro. Non haberá nada que leve cousas as que somos alérxicos ni nada. No. Eu non sou Nin alérxico de alcohol, eu non nada. sou alérxico a nada. Se entrei nun francho con el non probei nada. Así ya igual la puedes poner nesta esquina para que A ver, todo para... estamos tentando aí, estás a contraluz, Susana, vai gravar o audio. Os platos tapados. Aquí temos, claro, este é o misterio do concurso de No, hoxe. pero pon aquí... Pero para que está grabado. saiamos todos, sí, agora estou presentando un pouco. Aí temos a Alba e a Carmen preparadas, Alberto Rivero que... Falta Ricardo Alonso A e mente Virgilio, pensante. temos que ir buscar. É o organizador. Entón, nós imos estar aí sentados. Claro, a ver, Era onde despois de podemos comer. poñer a cámara? Sentaimos. Bueno, o tema vai ser que temos que probar e adiviñar o que é o que. A ver, A mí me parece... explico mellor a... Pregunteo. Sí. Bueno, ves, mira, de repente cantas novios. No, do lado de ali. E se pones aquí encima enganchas Sí, sencillo, do lado de ali. Vou pa rúa, Bueno. pa Pasarelos. Sí, aquí engancha. Agora veredes como se desenvolve o concurso. Toma, col cuerpo de Cristo. Vamos a la Alba. Vamos a la... Esto sí que es regal, Me falta Nieves. Sí, ven aí. Oh, que rico. A ver que chega Nieves. Que sabroso. Nieves ten os ollos abertos. Sí. Porque é unha tramposa. Nieves tramposa. Nieves en realidade veu comer nada. Ala, escribino. Vale. Bolis. Toma. Bueno, eu podo Deus dicir está. alto. No, pero escribe primeiro, non o digas en alto, porque senón igual pasas... A ver, Vamos tapado aquí, así. Como era? Papaya, Gilipollas. mamón, Gilipollas. manga e anona. Ah, non quieres Toma. que te escriba. Ai, non o creí moi Xa ben. está, eso te Está. Esta é a miña resposta. Esta é a miña. A ver. a miña. Sí. Que pasa? É moi distinto. No. Carmen, que pra hoxe. Pobriña, que acaba de empezar. É que miras ti, Nieves, que andar moi a A mirar. ver, ti que puxeches, Alba. Bueno. Coincide con algún? Creo que con algún sí, pero que xa me perdín. Ai, porque bueno, somos eso un non é... rato. Nieves, escribe. A ver. Sí, eu creo que hai algúns que coinciden. Eu creo que se non acertei eu, acertei. Ai, mira, Alba. coincidimos en unha... Ai, mira, coincidimos en unha. A ver ti. Pois entón puse e pensei Que che queda, ponerlo ao Nieves. revés, Eu nen idea. Silencio. Eu nen idea.
Bueno, ahora que Eu creo que a que non acertou ninguna debe usar Nieves. Decimos os resultados. Aquí tedes o que queda das froitas. Que bonito bodegón. Isto é o que queda das froitas que estivemos probando O hoxe. mamón, ese, mamón. Bueno, mamón. cuidado coa esta, moi ben. Toca despedir o vídeo. 1, 2, 3. Fin.